palabras, señor consejero. ¿Qué de la casualidad de hoxe que usted cumpla exactamente o seu primeiro mes como consejero en su cargo, por lo tanto, después de asumir este posto pasado desde febrero? Nestes primeiros 30 días ten completado ustedes, en dúbida, una importante senda de actos públicos para estrenar este novo cargo. Non sei se nese período tivo tempo de facer un análise da situación da súa área de goberno e de cales deben de ser, sen dúbida, os seus principais retos e desafíos. Supoño, he de supoñer, que vostede coñece a situación do noso sistema educativo, da nosa educación. Debe estar vostede ben informado, e eu, a verdade, que renuncio a investir hoxe o meu tempo en repetirlle un informe de danos, como en realidade tivemos a oportunidade de escoitar claramente por parte do grupo proponente da IDP e como fixeron o resto dos grupos. Pero a verdade é que un non pode deixar de decir que o noso sistema educativo se desangra. É certo, é unha hemorraxe interna, de momento o tecido docente e o demais persoal dos servicios educativos están a conter esa hemorraxia, pero estamos a piques de chegar a un punto sen retorno no noso sistema educativo. Nos referido aos recortes de plantilla, nos referido aos recortes orzamentarios en materia de política lingüística, en materia de servicios complementarios como o comedor escolar, no que respecta ao desmantelamento do ensino no rural, no desbaraxuste e abafo o que se está a someter o sistema universitario, e así un longo, etc. Mas, como decía, eu hoxe non teño pensado desenvolver un prego de agravios cometidos sobre o noso sistema educativo. Creo que será, ademais, proveito para todos se somos capaces, hoxe aquí, de poñerlle en riba a mesa o que deben ser os seus principais retos nos vindeiros meses. Se me permite, empregando unha linguaxe da que vostedes son moi amigos, creo que é importante que vostedes saian aquí hoxe cos deberes claros e coa mochila chea, como lle pasa a moitos alumnos nas nosas escolas e nas nosas aulas, de propostas de traballo necesarias e imprescindibles para o sistema educativo. A súa primeira tarefa, dende o meu punto de vista, é rematar con este papel sumiso, co papel sumiso desta consellería, que ten asumido todas e cada unha dos mandatos do señor Pérez, aplicando a rajatabla as súas políticas e sin o máis mínimo cuestionamento fixo coa del Pérez, a pesar de que hoxe parecía que había un pequeno desmarque apelando á lealdade institucional no seu cumplimento, pero se falla a esa tabla, o fixo co decreto universitario coñecido como 3+2 que provocou movilizacións do estudiantado e o fai reiteradamente. A verdade é que os galegos eleximos representantes para que tomen decisións por si mesmos, para que nos representen en definitiva, e non para que sexan a correa de transmisión do goberno do Estado. Por lo tanto, agardaría, me gustaría que sexa vostede mínimamente valente e dea cara por Galicia nesta materia que é tan importante. Por lo tanto, debe defender un sistema educativo con identidade propia, adaptada ás peculiaridades do noso país, que teña en conta as nosas eivas e potencialidades. E esa é a súa primeira obrigación. A segunda tarefa que ten vostede pendente é conseguir que a educación pública galega sexa un referente no ámbito da innovación e renovación pedagóxica. A súa obriga como máximo responsable da Consellería de Educación é favorecer, impulsar e mesmo permitir novos sistemas de aprendizaxe. Cambios metodolóxicos, señor consellero, non sempre cambios organizativos. Nos últimos 40 anos, a ciencia pedagóxica e didáctica ten avanzado algo, imagino. Pois ese avance se ten que ver reflexado nas nosas aulas. Non pode ser que o sistema educativo público se xa condenado a un papel residual, sempre a remolque, e polo tanto ten que recuperar o seu papel da vanguarda, ao frente da vanguarda pedagóxica. A educación pública ten que ser a vanguarda pedagóxica, ten que impulsar o traballo por proxectos, ten que favorecer alternativas metodolóxicas á lección magistral, ten que impulsar novas formas de agrupamento na aula, debe permitir e favorecer novas formas de distribuir o tempo nas aulas, debe de permitir e favorecer o aprendizaxe cooperativo,
debe impulsar a formación do profesorado en novos sistemas de aprendizaxe, debe establecer fórmulas de xornada mixta e mesmo xornada flexible. En definitiva, debe de conseguir que o sistema educativo galego deixe de estar constantemente sometido a tensións organizativas, a cambios meramente organizativos, e de verdade redundar en aquelas cuestións que permiten mellorar a calidad do ensino. Terceira tarefa que ten por diante o señor consellero é renovar, sen dúbida, o discurso educativo desta consellería, como dixe na anterior intervención. Un universo pedagóxico plagado de expresións como competitividade, como productividade, excelencia, talento, e este é o grande despropósito deste goberno. A educación ou é unha ferramenta de cambio social, ou é unha ferramenta para a emancipación, ou non é educación. É simple instrucción, e vostede creo que non debe aspirar a ser o conselleiro de instrucción pública. A cuarta tarefa que ten vostede pendente en materia educativa é decatarse de que o verdadeiro indicador da calidade dun sistema educativo é a súa capacidade para atender a diversidade. A diversidade en sentido extenso, diversidade de intereses, motivacións e capacidades, diversidade lingüística, un elemento fundamental nunha comunidade como a galega, diversidade sexual e afectiva, diversidade funcional, e polo tanto ser capaz de dar resposta a todos os matices persoais, individuais, sociais e colectivos que ten o noso alumnado presente nas nosas aulas. O seu modelo educativo, o modelo educativo actual, é un modelo que estandariza o individuo, o fixa todo a un molde en forma de reválida ou prova que mide e reduce aos rapaces e as rapazas a unha simple cifra, a un simple examen. A psicoloxía do aprendizaxe nos amosa que a medición do rendimento intelectual non pode ser reducido a pasar unha simple prova externa. Quinta tarefa, señor conselleiro, debe ter unha política universitaria clara e coherente. Clara e coherente. Os seus incumplimentos en materia do plan de financiamento universitario, a súa fallida reforma do mapa de titulacións, os cambios impulsados polo decreto 3+2 antes citado, está a xerar non solamente dúbidas na comunidade universitaria, sino o colapso do sistema universitario de Galicia, como teñen denunciado tamén recentemente o persoal de administracións e servicios. Sexta tarefa, señor conselleiro, ten vostede que entender que se ven a escola, o edificio físico da escola, é o corpo do feito educativo. As palabras, a linguaxe, a lingua, é a súa alma. Sen galego, e co seu decreto do plurilingüismo, o ensino galego queda sen alma, sen identidade. E, por tanto, é un sistema educativo valido. Oitava tarefa. Oitava e última tarefa, señor conselleiro. Ten vostede que abogar definitivamente por un modelo cultural descentralizado e que chegue a todos os sectores da cultura do país. Non é só unha cuestión de recursos. Por certo, vostede sempre omite que o seu goberno reduciu un 60% os orzamentos culturais en tan só 5 anos. Iso sí é un récord en política orzamentaria. Pero non é só unha cuestión de recursos. Vostedes ten un modelo cultural baseado puramente nun modelo centralizado. Un exemplo claro, a Cidade da Cultura e o Consorcio Cidade de Compostela absorben o 20% de todo o orzamento cultural do país. Xa remato, Presidenta. E, mentras tanto, que acontece co sector audiovisual? Que acontece co sector editorial e do libro? Que acontece cos circuitos culturais? Que acontece co noso patrimonio artístico e cultural? Pois que esmorece, señor conselleiro. Esa é a realidade. Polo tanto, estes son os seus principais deberes. Deberes, tómeos con interese, aplíquese vostede, se xa vostede un alumno aplicado, teña un perfil propio e contará coa nosa axuda. Se non o fai, será vostede unha mera sombra do anterior conselleiro, igual de gris e igual de oscuro para o noso sistema educativo. Máis nada máis.